inspector Seidade también utiliza sus contactos. Rachel, qué sorpresa. Sí, Bruce, qué sorpresa. Rachel, Natasha, Natasha, Rachel. Natasha, ti é a primeira... A primeira bailarina do ballet de Moscova. Vaya, Harvey leva má semana que ven. En serio, entón, gusta che o ballet? Bruce, este é Harvey Dent. O famoso Bruce Wayne. Rachel contou-mo todo sobre ti. Espero que non sexa así. Por que non xuntamos dúas mesas? Non sei eu se nos van deixar. Claro que sí. O local é meu. Como se poden criar fillos nunha cidade como esta? Mulher, eu criei-me aquí e non me pasou nada. A mansión Wayne está dentro da cidade. As Palisades. Claro, como novo fiscal do distrito debía saber onde acaba a tua xurisdición. Eu estou falando dunha cidade que idolatra un vigilante enmascarado. Gotham está orgullosa de que un cidadán normal defenda o que está ben. Necesitamos heróis como ti, funcionarios electos, non un home que está por riba da lei. Exacto. Quen nomeou a Batman? Nosotros. Todos os que non fixemos nada e permitimos que a Escoura controlase a cidade. Pero esta é unha democracia, Harvey. Cando tiñan os inimigos ás portas, os romanos renunciaron á democracia e elixiron un home para protexer a cidade. E non se considerou un honor, considerouse un servizo público. Harvey, o último home que nomearon para protexer a República chamábase César e nunca renunciou ao seu poder. Moi ben, e que? Ou morres como un heroe ou vive lo suficiente para te converteres nun vilán. Mira, sexa quen sexa Batman, non quere facer isto toda a súa vida. Non podería. Batman busca alguén que tome o relevo. Alguén como a vostede, señor Dent. Pode ser. Se estou capacitado. Ese Harvey Dent é o cruzado da capa. Se escapase por aí todas as noites, a estas alturas sabíase dar conta a alguén. Sí, señor. Convencíchesme, Dent. E vouche axudar a arrecadar fondos. Es moi amable, Bruce, pero faltan 3 anos para as eleccións. No, non me entendes. Faloche de recadalos cos meus amigos. Non che vai facer falta outro centavo.